Vocês são muito fãs do filme, como é que é? Sí, é unha aventura que empezou fai uns 10, 11 anos xa, cando dixemos de, bueno, vamos a hacer un cosplay de algo pequeno, algo menos pequeno, e de repente surxiu o mellor cosplay do mundo é de Ghostbusters, porque é unha película alucinante. Encántanos todo, encántanos toda a cacharrada, a indumentaria, o simbolismo, o humor da película, tamén construir desde cousas pequenas hasta o compañeiro Mark, que leva aproximadamente 20 anos desde que se trouxo de Texas este automóvil, pouco a pouco foi convertindo nunha das mellores réplicas. Mas então demorou muito tempo a construir o cenário, foi complicado? Sí, bueno, por outra parte, todo este escenario é de Sony Pictures, somos o stand oficial, para o estreno de Ghostbusters Frozen Empire, que como sabedes acaba de lanzarse, e levan prácticamente traballando todo un ano reproducir o cuartel, o famoso Hooks and Ladder, e a vez, polo outro lado, podes ver a fachada da libraría de Rey, un dos Rey Stands, un dos Ghostbusters orixinais, hoxe en día en Nova York, ten unha librería sobre temática de ocultismo, fenómenos paranormais, etcétera, etcétera, etcétera. Ok, e para terminar, uma pergunta muito importante. Já caçaram algum fantasma hoje? Sí, atopamos un de categoría 4, que non dio moita guerra, metémolo na trampa, por iso ahora non o podemos abrir porque escaparía outra vez, e de momento hai moi pouca actividade ectoplásmica. Entendemos que a partir de mañá sábado se incrementará. Obrigada, muito obrigada.